Bueno, non sei Nós se... propósito agora non podemos asistir. Vale, pois daquela damos comezo á sesión extraordinaria do pleno de hoxe, que ten como punto do orde do día o primeiro, expediente de modificación de créditos 10/2024, crédito extraordinario, facturas do REC 1/2024. Bueno, este é un tema que xa foi dictaminado na Comisión Informativa dos Asuntos ao Pleno. Levas a cabo esta modificación presupuestaria seguido da seguinte, que é por suplemento de crédito, para facer pues, fronte a varios gastos que se indican, se reflexan no documento que se acompaña na proposta de acordo, para os cales non existía crédito no presupuesto actual, e que é necesario pois, pagar facturas do REC 1/2024, justificantes que non chegaron no propio 2024, que corresponden a servicios e bens xa recibidos ou realizados en 2023, facturas de REC 2024 de justificantes que chegaron no 2023 e que non se puderon tramitar por falta de tempo, e por último tamén que se engadiu, que xa se debatiu na comisión, os importes que ascenden a 113.039,91 euros do convenio de colaboración, o acordo de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda co Concello de Valdedubra para a execución das obras de mellora de seguridade vial na carretera Porto Muro Santa Comba no lugar de Barcos. Iso, bueno, ascende en total 166.241,43. Son os importes que vedes reflexados, que, bueno, si que xa vedes que son, bueno, unha gran parte deles para facer fronte a facturas pendentes de Naturgy, tamén, bueno, algunhas para enxeñerías, como estudio técnico ou Flink Ingeniería, algunhas incluso que quedaron do mandato pasado, como papeletas, gastos de ferretería. Despois tamén temos algúns importes relativos a certificacións de mencións finais de obra, o VIGA, o Eloxio Viñal. Tamén temos as facturas que teñemos pendientes das GAE, así como de AGERI, que é un organismo similar ás GAE tamén por temas de actuacións culturais, musicais e demais. Tamén gastos de estacións de servicio, a promoción do Nadal no Correo Galego, bueno, reparacións de camión do lixo, Vieites e Barque da SL, tamén reparacións diversos en vehículos, talleres Noia, diversos alimentos para torneo de veteranos, tamén algún elemento comprado no bazar de Valdedubra, tablóns de madeira para reparación de bancos. Son as facturas que tedes aí desglosadas, non sei se hai algún sobre que quedas algún tipo de aclaración, un importe. Si, nada, bueno, nós na comisión pedimos as facturas, ao final vimos que se acompañaban na acta da comisión informativa. Nada, tal como se dixo, hai dos mandato pasado, pois corresponde todo o segundo semestre, a maioría, portanto, correspondía aprobadas os temas, no caso, a máis potente que esa que paramos, se pertenece ao noso mandato, estamos de acordo, pouco máis que aportar. Bueno, son lógicamente débedas de servicios e suministros que foron prestados ao Concello, por tanto, corresponde pagalas e hai que buscar, lógicamente, de onde sacan os medios para pagarlo, por tanto, aquí lo remanente e, por a nosa parte, pues, evidentemente, vamos a votar que sí. Non nada que me dices, que pasa. Bueno, efectivamente, gastos que hai que afrontar. Estes son os gastos, en prexuízo de que unha das figuras é, como se digo, a modificación presupuestaria por créditos extraordinarios e despois van por suplemento de crédito, non? Que son gastos, son estes que aquí se referenciaron. Entón, votos a favor, abstencións, Nós temos que poner 6 votos a favor e 2 abstencións do Partido Popular. Vale. O seguinte punto do orden do día é expediente de modificación de créditos, suplemento de crédito, facturas do REC 1/2024,
é pois, a figura para suplementar freitos donde non hai. Entón, as cantidades son as que se falaron antes, se queredes añadir algo. Igualmente, se non falamos, Nada que se faz. Vale, procedemos por lo tanto a votación. Votos a favor? Abstencións? Vale, 6 votos a favor, 2 abstencións. Vale, vamos, por lo tanto, ao último punto do orde do día, que é a corrección ao requerimento da Deputación Provincial de Obras por 2024. Bueno, como xa incidimos en diferentes ocasións, desde a Diputación, a vez que aprobamos o plan de obras para 2024, bueno, fíxonos un requerimento con diferentes cuestións a solventar. Bueno, moitos deles, como podestes ver na proposta que se trae aí, son referentes ás sectoriais que xa foron solicitadas, e despois, bueno, dúas que son as que se traen aquí para aprobar, que son, bueno, as referentes á mellora de acceso ao Colexio de Portomouro, donde, bueno, además das sectoriales, o que se nos pide é o cambio no proxecto que pasa a denominarse mellora de acceso ao Colexio de Portomouro e senda Rúa Freán. E despois, por outra parte, no proxecto que inicialmente se chamaba Saneamento Gontar, bueno, pois hai unha serie de advertencias que se nos plantean a nivel técnico, que non se efectúa control sobre os xuntos de proxectado da ordenación urbanística, xustificación de parámetros de vertidos das augas residuais, reflectir na planimetría as unidades de obra relacionadas no orçamento, así como o detalle coutado da edad en planta e alzados, bueno, cuestións técnicas que foron solventadas no propio proxecto, además de tamén cambiar de nome, que agora é Saneamento en Gontar, para referenciar que é dentro do propio núcleo. Entón, bueno, o que se pretende con esta proposta é simplemente, bueno, traer a aprobación estes proxectos para dar o cambio de denominación por unha parte que comentei antes, e as modificacións no de saneamento en Gontar. Entón, bueno, a palabra. sobre o requerimento de Diputación, xa podemos ver que no proxecto de Gontar, pero tiña maior requerimento, xa se correxiu os ruixos sobre materia, pues esperemos que con eso este correcto, outra non sempre cambio de título. Entón, pues, na nosa parte, o voto favorable. Son proxectos xa aprobados polo Pleno, as modificacións son necesarias, portanto, vamos. Sí, bueno, na nosa parte, efectivamente, son cuestións técnicas a modificar, quedan modificadas, esperemos que así vaya, están nas sectorias dos días, esperemos que non haxe ningún problema para que non haxe máis trabas. Votos a favor? Vale, apróbase por unanimidade do pleno de 8 concelleiros. Vale, antes de rematar a sesión, comentar, como tiñamos hoxe pleno extraordinario, tamén se queda na acta, e non se lle comunicou nin á plataforma, nin á alcaldesa de Trazo, como era hoxe, despois, unha vez despois desto comentarei. Onte recibimos un oficio do contencioso administrativo que despois, se queredes tomar un podo, é simplemente un apoio, ou queres buscar a propia apoio, que non ten nada tampouco. Vamos a analizar ben o que supón, pero que nos día que adjunto, xa sabedes que vos informei de que finalmente, a raíz da última resolución do Tribunal Supremo, digamos que non cabe efectivamente recurso, cara o que realmente había en debate no tema do verteiro de Niveiro, non se entraba no fondo, senón que a cuestión sobre que se recurría era se cabía ou non recurso a esta primeira sentencia estimatoria do contencioso administrativo. Entonces, o que nos di neste oficio é que adjunto remito a sentencia estimatoria de data 18 de setembro de 2023, auto de ratificación de 13 de decembro de 2023 e auto resolvendo o recurso de queixa do Tribunal Supremo dictada en este recurso que ten o carácter de firme, que vos comentaba, que a sentencia ten carácter xa firme, para que se leve a puro e debido efecto o que en ela se acorda, adoptándose as resolucións procedentes para o cumprimento das declaracións contidas no fallo, debendo acusar motivo e comunicar ao órgano responsable do seu cumprimento. Entonces, bueno, as pensas que he comentado con maior profundidade, os asesores, además, o que van a dicir é que, efectivamente, a sentencia adquiriu firmeza e que, por lo tanto, temos que levar a trámite o que en ela se acorda. Hai que analizar se é preciso emitir
algún xeito de informe técnico dando ou concedendo, o sea, no cal se estime que efectivamente é compatible urbanísticamente esa infraestructura ou simplemente con que haxa firmeza e quede esa sentencia donde se contempla, pois xa está. Entón, é a única cuestión que imos a mirar, con traslados a vosa información en primeira persoa, incluso a que comentamos que estamos aquí para non os outros concelleiros, vai se dar tamén traslado ao Concello de Trazo, como vimos facendo, e tamén a plataforma para que a teñen. Bueno, imos ver os pasos. Entón, non sei se queredes añadir algo. Bueno, no habrá que verlo con os expertos en materia e ver. Non creo que o tema é tremendamente complicado, serio. Hai a sentencia, evidentemente, pero creo que todos os grupos e a plataforma deberíamos, da hora para diante, consensuar un tipo de actuación e de medidas que se poden poñer para que isto ao final non sea unha realidade, porque lógicamente temos que contar cos nacomes técnicos, temos que cumprir a sentencia, pero o tema non debería parar aquí, debería seguirse mobilizando para, polo menos, poñer trabas, aburrimiento e, se é posible, abandono do proxecto. Porque para o Dura e para a comarca, de logo, eu tamén daba antes, para min é un tema serio, que vai pasar unha factura grande ao Concello. Consultou o Concello algo con Minas? Se fixou con xestión antes? Nos enviamos unha carta e quedanos dúas que vamos resultadas con Minas non, e que facemos tamén con Apple. Digamos con Minas porque eles primeiro, antes do trámite ambiental, tenían que facer o cambio de plan de cierre. Sí, se pode atacar un pouco aí. Ese é o que, bueno, que tamén se establecía de antes, que se nos informara tamén por parte da empresa na última xuntada que tivemos con eles, e vamos ir por aí. Lógicamente, bueno, como temos falado en diferentes ocasións e foros, é un trámite moi inicial, pero que é un trámite que dá avance a isto que é un problema que todos temos manifestado estar en contra. Entonces, a partir de aí, lógicamente, ahora iremos analizando paso a paso. Xa digo, estamos ante un punto moi inicial, quedan declaracións de impacto ambiental, queda ir pola vía ambiental, que creemos que é moi importante, en colaboración cos vecinos, sen perjuízo de que eu creo que cabe agora tamén, bueno, sobre todo trasladar a información á xente, que tean ben informados de primeira man de cal é a situación no que estamos, que sempre se dou a información tal cual é, e, bueno, se cabe alguna resposta social, pues tamén quizás sea un bon momento para facela de cara, máis que nada, a visibilizar o rechazo. Nós, técnicamente, imos a facer todo o posible, sin perjuízo de que, lógicamente, temos que acatar as sentencias como non pode ser de outro xeito. A sentencia é clara e non se pode un apartar dela tampouco, pero incurriríamos en ilegalidades de facelo. Nin haberá técnicos que se presten a iso. Entón, bueno, simplemente era comentar eso, trasladar a plataforma, se hai alguna xuntanza de cara a isto, pues, serán informados tamén, e nada máis. Damos por rematada a sesión, listo.